Estamos en conxunto. Sí, estamos en conxunto e ademais a conciencia. De todos xeitos xa Luís estudiou bastante do tema, non? Ele falaba de que eu iba a desenvolver a alternativa que presentábamos aí. Eu non teño moito que dicer deso, porque eso é algo que está aí en formación, internet e outros medios. Por favor, un momentinho, deixe a crianza facer o seu traballo e logo terminen de sacar fotografías e non pediría Sí, decía que esa alternativa que poñemos aí non é a alternativa que nós creemos que sea a mellor, é unha alternativa máis. O que pasa é que as alternativas variadas no proxecto inicial coxean moito. É que seguramente ao mellor non se consultou aos axentes afectados, cofradía, non sei, quero esperar que sí, pero a xente que vive ali tamén, seguramente non se consultou, e iso é consultar de alguma maneira, pero o que si eu boto de menos o mellor é un estudio de impacto ambiental aí. En asuntos que estamos últimamente sacando para diante en Malpica, cos votos dun, os outros abstémonos ou votamos en contra, son asuntos de calado. E é lógico que as cousas estas hai que meditalas ben. E agora estou pensando nos últimos acontecementos, desde que eu estou nesta legislatura, en 2 anos, aprobouse a instalación dun parque acuícola en Seiruga. Non se sabe ainda como vai quedar, nin como vai afectar, porque tampouco hai estudios. Os estudios que van a ver aí por internet son os mesmos desde Ribadeo hasta Tui. Simplemente se encaixaron a conveniencia do indicador. Agora vemos da extracción da area. Isto foi o pleno anterior, pleno ordinario, donde o BNG votou en contra. Había máis causas que este, pero de logo que seguiría facendo. E ademais digo por qué. Hai informes, e só trátase de consultar, ou polo menos os autores, os redactores do proxecto ten o seu deber de presentar ao Concello un proxecto non para vendelo, sino donde se podan basear e defender ese proxecto ante calquer sitio. Eu creo que este coxea moito. Informes da Comisión Europea, onde distintos peticionarios da costa, sobre todo da costa andaluza, costa valenciana, están poñendo de manifesto, e dou o número despois, de que se están regenerando praias con sacando area de outro sitio. É unha cousa parecida, é un paralelismo entre esa zona e a zona de aquí, donde estas zonas, sabedes, se mirades, que son zonas clasificadas como zonas de especial protección de aves ou distintas calificacións que Seiruga está recollida. Seiruga está aí. E cando falamos de aí non falamos só da terra, tamén falamos do mar. E cando falamos de impacto ambiental non falamos só de sacar area, tamén pode ser impacto ambiental a nivel visual, a nivel auditivo, e aí sácase a area non como se facía para anos da praia, senón que se saca do mar para que a xente non o vexe. Pero o impacto ambiental, estou de acordo totalmente co que Luís decía, que influye sobre o ecosistema. Por lo tanto, nós temos que defender eso, non ir tanta lixeira cos proxectos que aquí presentamos, aprobamos sin ningún tipo de reflexión e damos para diante. Douse para diante fai 4 días tamén a ubicación da piscina. Realmente pensemos se ese é o sitio. A veces por urgencia ou alocadamente tomamos decisións que realmente logo van a ir en presuicio do Concello. que se ceda... Sí, pero a veces para chegar a un sitio o camiño máis corto non é a liña recta. Ben, se queredes ver informes da Comisión Europea neste sentido, podedes ir ao Parlamento Europeo 2004-2009, Comisión de Peticións, do 9 de xullo de 2007. Están aí, non quero ser aburrido dicindo isto. O que sí, a alternativa que puñíamos aí en riba da mesa, que o formigón balear é algo novo, e simplemente se trata de bloques de formigón, a modo de cuña, de poñelas na praia, e mesmo o mar, cando empuxa a area para diante, impide de algún xeito que retroceda. É unha forma de regenerar de forma natural a area de aquí. Si buceades un pouco polos medios, veredes que, eu non sei por que digo isto, porque isto calquer mariñeiro sabe, que se mova un pouquinho polas pedras, que o mar sempre acaba poñendo as cousas no seu sitio. Está claro que sempre traballan en mesmas zonas.
e facendo inútil a veces o esforzo e o investimento. Iso deixei non caer a última vez que discutimos isto. É dicir, a ver que pasa, tiramos de aí por tirar, vamos a emplear 1 millón de euros por empregados, e iso é o que botaba de menos de un xeito, reflexionar, e por iso traemos aquí, a pesares de que xa sabemos que está aprobado eso, que estará en costa, estará a punto de licitar, pero se hai forma de recuperar eso e buscar alternativas máis respetuosas. De feito, na moción nós non dicimos que se saque area de outro sitio da costa de Malpica, nin da costa gallega. Sitios como localidades cercanas a Coruña, pois están levando de Vimianzo. Tampouco quixemos entrar no tema. Obrígalles a veces a lavarlas 2 veces, non sei que. Bueno, aquí era unha especie que era un capricho, incluso vi no proxecto algo casual, casi, do goberno municipal, non? De que tiña que ser daquela cor e aquela textura. Por lo tanto, claro, se queres algo igual, pues tens que ir á playa a buscarlo. E eu dixen aquí cando aprobamos que me parecía un sentido pola crisis que estamos vivindo, empregar 1,5 millón de euros na praia de Malpica, pero tamén dicía, outra vez Seiruga. Eu a verdad que cada vez que vexo que, como é a veces o deber de promocionar o Concello de Malpica, distintas feiras, fitura, etc., digo eu, pero realmente o goberno de Malpica goberna para todo o Concello de Malpica ou só para Malpica? Porque trátase de traer xente a Malpica para que estén na praia de onde? Daqui? O sea, Seiruga, desde o meu punto de vista, é a mellor praia que temos no Concello de Malpica. Logo hai praias cercanas que cando sopra o nordeste temos aí. E Malpica explótase, desde o punto de vista turístico, en conxunto. Non esta zona é que la deixamos. En conxunto. E, por lo tanto, eu creo que temos que ser coherentes co que queremos. Eu nesto quero que sigan falando demais, sin alargarme máis, pero eu penso que digo como sinto. E por eso, a pesar de estar aprobado ese proxecto, encantado recuperar este tema outra vez e poñelo aquí. Cada un se exprese e vote en consecuencia.